Los mexicanos lo toman con tacos al pastor con su adobe de achiote, chile serrano y especias, guacamole de Michoacán y totopos bien crujientes. Ah, sí, ya. Pero vamos, aquí nos lo tomamos con un corderito lechal y divinamente. Albariño Rías Baixas. Gusta allí, gusta aquí. Vinergi, unha combinación única de dúas materias activas con diferentes modos de acción. Un contacto multisitio e un sistémico que se distribúe rapidamente en toda a planta. Protección de longa duración contra o mildeu e actividade sobre black rot e escoriosis. Vinergi é a defensa completa da vexetación en crecemento e racimos, con mellora visible do verdor. Vinergi, un só produto que permite controlar varias enfermidades. Distribuído por Soaga. Albariño Bouza do Rei. Elaborado con 100% uva albariña. Color pajizo amarillento de aspecto brillante, para disfrutar cada copa. Se presenta con un tacto suave, amplio de matices gustativos, sabroso y con muy buena carga frutal. El retronasal es persistente y fino. Bouza do Rei. Garantía de calidad, territorio y tradición. Ridomil Gold Combi, fungicida sistémico contra o mildeu. Ridomil penetra na planta en tan só 30 minutos, polo que non é lavado pola chuvia. Ridomil é a mellor alternativa de tratamento para os primeiros crecementos do viñedo, xa que protexe mesmo os crecementos posteriores. Ben formulado co novo sistema Pepite, moito máis sinxelo de medir e mesturar. Ridomil Gold Combi, o fungicida. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. A Estación Fitopatolóxica do Areeiro informou de que xa foi localizada a primeira mancha de mildio nalgunhas viñas das comarcas do Salnés e do Condado. Na primeira foi onde se localizaron máis e tamén onde primeiro se detectaron. O día 16 por algúns técnicos e o 22 xa polos profesionais do Areeiro. Dende a estación explican que a situación de partida en canto a tratamento será distinta segundo as parcelas, entre a ausencia total de aplicacións ata dúas xa previamente realizadas. As cousas esta semana estivo marcada polas precipitacións e por un ascenso das temperaturas mínimas situándose por riba dos 10 graus. Unha volta da inestabilidade que leva a Estación Fitopatolóxica do Areeiro a recomendar que o nivel de alerta fronte ao mildio sexa alto, debido a que se trata de condicións máis favorables ao patóxeno. En canto ás recomendacións de actuación varían en función do predio segundo o seu estado de vexetación da viña e acompañante a ventilación xeral da parcela, a aparición ou non da primeira mancha e a data do tratamento anterior en caso de telo efectuado. Se non se realizan seguimentos específicos de mildio nos predios pouco aireados, con vexetación abundante e mala xestión do solo e onde xa se tivera detectado a primeira mancha, debese renovar a aplicación. Se se realizan seguimentos concretos de mildio, haberá que tentar detectar a primeira mancha e actuar inmediatamente nos momentos nos que non haxa precipitacións e estea seca a viña. Iso si, dende o Areeiro lembran que é fundamental utilizar o sentido común á hora de preparar e aplicar calquera produto sanitario. Neste senso hai que respectar sempre as doses das etiquetas e axustar a velocidade de aplicación e a presión do caldo ao momento actual do viñedo. No que se refire a outras enfermidades do viñedo, en concreto o idio, polo de agora non se atoparon síntomas nas viñas, tampouco nas variedades máis sensibles. Ademais, as precipitacións foron prexudiciais para este fungo. En canto a botrite, as precipitacións en forma de sarabia que se deron nalgunhas zonas e as rachas de vento relativamente intensas romperon follas ou pampos. Estas lesións ou feridas, unidas a un tempo húmido, poden ser portas de entrada para patóxenos oportunistas, como o responsable da botrite. Aínda así, matizan dende a estación que non foi nestas situacións onde máis atoparon uns síntomas nas follas compatibles coa botrite. Todos eles en varios predios do condado.
Pois estamos arrancando a campaña, despois de ter casi 9 meses a máquina parada, pois hai que volvela a poñer a funcionar, non? Entonces quería facer un pequeno recordatorio das partes importantes que temos que ter en conta a hora de arrancar no primeiro tratamento. Vamos a facer fincapé nestes primeiros tratamentos, onde temos menos folla, vamos a ter menos necesidade de aire, que ferramentas ten o viticultor pois para poder regular este aire e intentar facer unha aplicación pois mellor feita, máis respetuosa, non? Entonces, por unha parte, hai as partes de seguridade, donde as proteccións, principalmente do cardan, hai que revisar que estean no seu sitio, engrasar esa transmisión cardan, e a partir de aí vamos a falar dos filtros. Os filtros, ao final, van a garantizar de que o resto dos componentes da máquina funcionan do xeito correcto. Tanto o filtro que hai á entrada do depósito, o filtro que hai á entrada da bomba, que vai a filtrar o da entrada do depósito, vai a filtrar a auga que vayamos a poñer aí, incluso os fitosanitarios, despois de facer a mezcla, deberíamos incorporar por dentro dese tamiz, dese filtro. Despois ven o filtro de admisión, é dicir, antes de entrar na bomba, ese produto que está no depósito vai a pasar por este seguinte tamiz, despois vai entrar na bomba onde vamos a ter presión, e xusto antes das boquillas vamos a ter un filtro máis fino que vai a garantizar que esas boquillas non vayan a auturarse, a dañarse, para que haxe unha boa cobertura. Outra parte importante na regulación é o manómetro, que nos vai indicar pois a presión co que sale o líquido pois das boquillas. É unha parte moi importante a regular, son os ventiladores, é dicir, a cantidad de aire que vamos a xerar, que neste momento é a mínima posible. Incluso, si non tuviéramos vento ningún, nesta primeira man, se podría tratar en algún caso sin ventilador, únicamente coa expresión das boquillas, coa inercia que teñen esas gotas, poden chegar a alcanzar o obxectivo, pero se temos un mínimo brisa, pois en vez de chegar a donde teñen que ir, xa van ir ao suelo. Entonces temos que regular a cantidad de aire. Por unha parte, o primeiro é o número de revolucións que vai a ter o tractor. Eso vai ser proporcional ao número de giros que vai ter a hélice, que vai a ser quen vai a generar esa corriente, ese aire. Despois podemos actuar no entorno da hélice. A hélice, ao final, son unhas aspas, e dependendo do grado de ataque que teñan as aspas, pois van a generar máis aire ou menos aire, non? Entonces, unha aspa pois cun grado de ataque grande vai como como cando sacas unha rabanda dun queixo, non? É dicir, canto máis lonxe vallas do queixo, pois máis rabandas vai sacar, máis cantidad de aire. Eso por unha parte. E despois ven o tema da tolva do ventilador. Canto máis corta, menos espacio teñamos na salida,
pois ese aire obligámoslo a salir por menor sitio, vai a ter máis velocidade e vai a ir máis lonxe. Entonces hai máquinas onde podemos regular esa tolva. Outra parte importante é a entrada do ventilador, é dicir, cando xa agotamos todos estes recursos e seguimos vendo que temos un exceso de aire, podemos tapar unha parte do ventilador, o que vamos a obrigar é que entre menos aire e vai a salir menos aire ou aire que nos garantizamos. Na entrada do ventilador tamén solemos ter unha palanca onde podemos poñer como a velocidade corta e a velocidade larga. Nestas primeiras mans sempre temos que ir coa velocidade corta. Outra parte moi importante é o tema das boquillas. Nós recomendamos que úsense sempre boquillas antideriva. Que é unha boquilla de antideriva? Van ser boquillas que vayan a generar a gota máis gruesa, máis grande. Esa gota máis grande pois vai ter menos capacidade de desplazarse no tempo. Vai chegar ao seu objetivo, pero non vai a subir moito no espacio, non se vai a desplazar tanto. Nós decimos que vai haber menos deriva. Unha gota de 300 micras podese desplazar un máximo de 10 metros. Unha gota fina de 100 micras ou menos vaise poder desplazar hasta 300 metros, non? Entonces vais a ver como esta niebla que a veces, pois, cunha máquina máis regulada e con pouco de vento, pois, tristemente temos imágenes de algún agricultor que non fai as cousas como debería, e ten máis importancia, se cabe, pois neste momento que temos menos cantidade de folla, non? Porque a folla ao final vai ser a pantalla que vai a captar esas gotas, e neste momento temos poucas follas, temos pouca pantalla, é máis importante, se cabe, pois esta boa regulación da máquina. Primeiro hai que revisalas, é dicir, a primeira revisar os filtros teñen que ter a integridade, é dicir, teñen que estar enteiros. Se teñen unha pequena fenda, pois por aí vai se colar e xa non vai facer a súa función. Un filtro, ao final, é o que menos costa. Temos como varias barreiras. Primeiro, o filtro da entrada do tanque. É un cesto que se está rajado xa vamos a ter este primeiro filtro. E despois un filtro, o máis importante, se cabe, é o que está xusto antes das boquillas, que dependendo do tipo de boquillas vamos utilizar uns filtros pois máis cerrados, é dicir, que filtren máis ou filtren menos. Estas boquillas que utilizamos antideriva, estas boquillas máis precisas, pois necesitan un filtro pois máis cerrado que van a garantir que non se van a obturar estas boquillas, non? Entonces é importante pois revisar e sustituir tanto os filtros como as boquillas que vexamos pois que non están no seu momento. Hai que cambialas. Aquí a maior parte dos viticultores vanse a acabar as máquinas ou boquillas casi por vellas, non pola cantidad de horas de uso. Os viticultores ou as empresas de servicios máis profesionales que dedicamos máis horas, pois xa temos esa dinámica de cambiar as boquillas, non? Entonces aí, pois, cada viticultor ten que ver as súas circunstancias e no momento, en caso de dúda, ao final unha boquilla vale bastante menos que un kilo de uva que poidas perder por unha mala aplicación. Entonces, pois telo eso en conta. E despois hai unha serie de normativa que tens que cumplir, as famosas ITEAs. As ITEAs é inspeccións técnicas de aplicación de fitosanitarios. Pasan como unha revisión cunha empresa externa profesional onde vai a verificar que a máquina cumple isto todo que estamos falando. E son obligatorias. A primeira é aos 5 anos e despois cada 3 anos os viticultores temos que repasar, que pasar esta inspección, que ao final é o máis beneficioso somos os viticultores porque vainos a garantir ou vainos a cerciorar de que a máquina pois está nun estado óptimo para poder facer unha calibración e unha aplicación suficientemente boa. Hai unha serie de elementos dentro das máquinas que poden ser peligrosos se non, entonces suelense proteger. Un é a transmisión, o eje cardan, pois que gira no momento de que te acercas, pois sobre todo con roupa un pouco máis folgada ou que te acercas aí, ten moitísima forza e pode, por desgracia, xa ten habido algún accidente de algún atrapamento nesa parte de aí. E despois, outra parte importante a protexer é o entorno do ventilador, non? Porque ao final é unha zona onde se gira a velocidade non é cortante, pero con tanta velocidade, pois, se non protegemos eso, pois podese meter unha man, un animal, un neno, entonces é imprescindible que estas pezas de protección que veñen de orixen, que estean pois na súa integridade para que fagan a súa función
e realmente os máis interesados somos os agricultores, non? Unha parte tamén moi importante da máquina é a agitación, é dicir, nós vamos a partir de agua, vamos a botarlle un produto, ese produto debería estar en constante movimento para que non precipite, para que non se poña na parte de abaixo do depósito. Iso a salida da bomba pois ten uns difusores, un agitador, que o que vai a facer é manter en contacto, en constante movimento o que é o produto. É importante revisar eso, porque, sobre todo, en máquinas que son usadas e levan máis tempo, pode ser que este obturado pois ese agitador e vai a dar a sensación de que está homogéneo, pero realmente vas a chegar a campo, sobre todo, pois con produtos máis pesados, máis sólidos, como poden ser os polvos, ou cando levas xa máis tempo tratando, pois que van a pousarse na parte de abaixo da máquina, o que vai a facer con dúas consecuencias. Unha, o tratamento non vai ter a dosificación correcta ou vai ser variable. Ao principio vas a utilizar menos e a medida que vas acabando vaise concentrar o produto na parte de abaixo do tanque e despois pode chegar a obturar tanto os filtros como as boquillas, non? Entonces é unha parte pois tamén moi importante a hora de unha inspección visual é suficiente de que eso estea correcto. E despois outra parte moi importante é o manómetro, non? Que ao final vai ser que nos axude a facer unha correcta calibración. O manómetro tampouco é unha peza excesivamente cara e vai ser pois a garantía de que vamos a ter pois certa información antes de ir a viñedo de a cantidade de litros que vamos a aplicar, non? É dicir, o manómetro, o caudal das boquillas e a velocidade do traballo, pois son as tres variables que nos van a decir canto vamos a aplicar, que é importante saberlo, é dicir, ti tens que elaborar unha serie de litros antes de salir a campo, tenche que chegar, pero non che pode sobrar. Entonces aí é onde o viticultor pois ten que tomar as súas decisións para facer unha correcta aplicación. En el corazón de nuestra tierra, donde el sol acaricia cada racimo, nace un vino excepcional. Con pasión y dedicación, seleccionamos las mejores uvas, creando un equilibrio perfecto entre tradición y modernidad. Descubre la esencia de Bouza do Rei, un vino para saborear y brindar. Bouza do Rei, garantía de calidad, territorio y tradición. A denominación de orixe Rías Baixas inaugurou a tempada de premios cun total de 22 marcas galardoadas na última edición dos Premios Bacus, celebrada en Madrid. Así, neste certame vinícola, 3 viños con de Rías Baixas das anadas 21, 22 e 23 foron galardoados co Gran Bacus de Ouro cunha puntuación superior a 93. Ademais, 11 viños espumosos desta denominación recibiron o Bacus de Ouro con máis de 89 puntos, dos cales 3 son da anada 24, 5 da anada 23, 2 da anada de 2022 e 1 de 2020. Finalmente, 5 marcas e un espumoso foron premiados co Bacus de Prata con puntuacións entre 85 e 89 puntos, con anadas comprendidas entre o 2024 e o 2021. O 23º concurso internacional de viños Bacus celebrouse no Palacete Duque de Pastrana de Madrid. Ao longo de 5 días, un total de 1.695 viños procedentes de 16 países como México, Chile, Argentina, Portugal, Alemania ou Armenia participaron neste certame, que está considerado como de maior relevancia vitivinícola en España. As distintas mostras foron valoradas a través de catas a cegas por un xurado integrado por 70 catadores procedentes de 28 países. Promovido pola Unión Española de Catadores, o certame internacional máis lonxevo e prestixioso de España e impulsado pola Organización Internacional da Viña, a Federación Mundial de Grandes Concursos de Viños e Espirituosos, e conta co recoñecemento oficial do Ministerio de Agricultura, Pesca e Alimentación. Fertimón recomenda Armetil 50, o funxicida que protexe a viña dende o inicio. Armetil 50, o sistémico con maior rapidez de acción e poder curativo. Armetil 50, o funxicida adaptado ás nosas condicións climáticas. Armetil 50, olvídese do tempo. Se o recomendas o Aga e Fertimón, é bon.
A los franceses les encanta con... Poularde de Bresse rôti à basse température, champignons glacés au vin blanc et soufflé de pommes de terre Mona Lisa à la crème de camembert tiède. Más o menos. Pero nosotros lo tomamos con un pescado bien fresco y tan a gusto. Albariño Rías Baixas. Gusta allí, gusta aquí. A Primavera de Portas Abertas nas rutas do viño de Galicia celebra unha nova edición, confirmando a aposta polo enoturismo e as propostas singulares e auténticas. A 14ª edición desta iniciativa está organizada pola Xunta de Galicia en colaboración coas asociacións das rutas do viño das 5 denominacións de orixe galegas: Monterrei, Valdeorras, Rías Baixas, O Ribeiro e Ribeira Sacra. Cada unha destas denominacións será protagonista nunha das fins de semana de maio. Así, a ruta do viño de Monterrei amosará a súa oferta do 2 ao 4 de maio, mentres que a de Valdeorras o fará do 9 ao 11. As adegas das Rías Baixas centrarán o interese entre o 16 e o 18. A ruta do viño de Ribeira Sacra percorrerase do 23 ao 25. Pecha o calendario a ruta do viño Ribeiro con actividades 30 e 31 de maio e 1 de xuño. Nestas datas, as persoas que se acheguen a cada destino poderán coñecer as 62 adegas participantes a través das visitas guiadas e gratuitas ás instalacións. Ademais, hai distintas propostas de actividades como catas e degustacións, visitas a museos e centros de interpretación relacionados coa viticultura, rutas históricas ou pola natureza, paseos en barco, obradoiros ou concertos. Repiten os buses do viño con 35 itinerarios en total e saídas dende Santiago de Compostela, Vigo a Coruña, Ourense, Pontevedra, Lugo, Ferrol e Ponferrada. A programación completa está disponible a través da páxina de turismo.gal. O director de Turismo de Galicia, Xosé Merelles, salientou que o turismo enolóxico constitúe un dos eixos de traballo claves pro ente que dirixe, no que respecta á diversificación da oferta do destino na medida en que inclúe actividades en distintas localidades do territorio. Ademais, destacou que o gasto medio diario asociado ao turismo gastronómico para 2023 cifrábase en 112,50 euros, o segundo que máis inversión involucra. Neste sentido, destacou ademais que Turismo de Galicia está a implementar o Plan Territorial de Sostenibilidade Turística de Enogastronomía de Galicia 23-25, dotado con 34,5 millóns de euros, que ten como obxectivo posicionar a rexión como destino enogastronómico de primeiro nivel. Neste contemplanse 11 plans de sustentabilidade turística en destino, algúns dos que precisamente están ligados a municipios pertencentes ás distintas denominacións de orixe de viños, como de Valdeorras, Ruta do Viño Milenaria, o Ribeiro o Carballiño ou o Condado Paradanta, destino enogastronómico. Ademais, a Estrategia de Turismo de Galicia 2030 contempla o enoturismo como unha ferramenta a través da que articular propostas diferenciais, abogando pola colaboración e a acción coordinada coas 5 rutas do viño de Galicia para reforzar a xeración de experiencias turísticas. A mesma estrategia fai da desestacionalización da demanda un dos obxectivos da Xunta, o que apunta a organización da Primavera de Portas Abertas en maio. En 2024, este mes experimentou un incremento do 15,1% no número de visitantes con respecto ao mesmo mes de 2023, a maior suba rexistrada en todo ese ano. Agricultor, chegou Ampexio, a peza clave para controlar o mildeu no seu viñedo. Grazas aos seus innovadores modos de acción, Ampexio converterase nunha ferramenta esencial nos programas de tratamentos de viñedos. Ampexio, o fungicida sinérxico e sostible fronte ao mildeu da vide. É de Singenta. Albariño Bouza do Rei. Elaborado con 100% uva albariña. Color pajizo amarillento de aspecto brillante, para disfrutar cada copa. Se presenta con un tacto suave, amplio de matices gustativos, sabroso y con muy buena carga frutal. El retronasal es persistente y fino. Bouza do Rei, garantía de calidad, territorio y tradición. Zorpek Vinabria,
el nuevo fungicida para el control eficaz de mildiu en el cultivo de la vid. Su novedosa familia química y su modo de acción sin resistencias cruzadas, inexistentes hasta la fecha, la resistencia al lavado y sus propiedades sistémicas convierten a Zorvec Vinabria en una herramienta flexible y fácilmente integrable en cualquier estrategia de control. Distribuido por Soaga. Los japoneses lo toman con... Toro, salmon, hamachi, ikura to uni no gunkan maki, maguro, nama wasabi, koshihikari, akazu. o algo así. Pero vamos, que aquí te lo tomas con un arroz y te quedas nuevo, ¿eh? Albariño Rías Baixas. ¿Gusta allí? Gusta aquí.